A presentación do curso de monitor de fútbol base, eu só simplemente vou a presentar aos que están pois, comigo na mesa que non conocedes, porque os presidentes os conocedes os dous, e eles pois nos dirán en que consiste este curso de monitor de fútbol base que se vai celebrar aquí en Soutomayor, concretamente no Multiusos de Arcade. Esperamos, bueno, que sea de proveito e que sexamos capaces de que por lo menos os de aquí do concello e os da contorna que poidan formarse, pois, por lo menos para que poidan entrenar o fútbol base, que eu creo que é o máis importante do fútbol, non? E polo tanto, bueno, me comentaban que vai a ser un curso pois concentrado e de pouco tempo, porque así suele ser máis efectivo pero ahora mismo nos explicarán. Bueno, eu teño a Amancio Varela, que é directivo da Federación Galega de Fútbol, e a Manuel Mosquera, que é o director dos entrenadores, non? Da Escola de Entrenadores da Federación. Por lo tanto, son dúas persoas que saben moito de fútbol e que nos van explicar moito mellor en que vai consistir pois este curso. Eu deixo aquí e doulle a palabra pois un dos dous. Bueno, boas tardes a todos, gracias por estar aquí, gracias alcalde tamén polo recibimento. Pola nosa parte, agradecer en primeiro lugar ao Concello de Sotomayor que nos dé a oportunidade de poder impartir este curso de monitor de fútbol base bueno, desde a Federación aquí en Sotomayor, que nos presta as instalacións tamén, que vai a ser no multiusos de Arcade, non? Agradecer en este caso ao alcalde e ao Concello. Eu, antes de que Manu xa que vos pase xa bueno, a trasladar un poquiño a información de en que vai a consistir o curso, as fechas, os horarios e bueno, incluso asignaturas que ten o propio curso, non solo, bueno, darvos unha pincelada de que desde a Federación estamos intentando acercar todo o que é a formación a todos os rincóns de Galicia. Antes, bueno, da chegada da xunta directiva na que estou, que está presidida polo presidente Rafael Bouzán, se solían facer os cursos nas cidades exclusivamente. Entón, foi un dos cambios que intentamos trasladar, que haixa máxima cercanía con todos vós e que teñades a posibilidade de facer estes cursos sin ter que desplazarvos, pois, a Pontevedra, a Vigo ou incluso a outras cidades. Pola nosa parte é unha aposta esa cercanía e sobre todo o que queremos é que todo o mundo teña formación para poder, en este caso, pois, formar a cativos, que é unha parte importante do fútbol. O fútbol base, creo que o fútbol comeza co fútbol base e que haixa personas ao frente, en este caso adestrando, que teñan a formación necesaria, para nós é moi importante. Comentábamos antes co alcalde que, bueno, levamos xa, pois, cerca de 4 anos facendo cursos de monitor por todo Galicia, e a maior parte da xente non lo traslada. Cando empezan o curso, va, din, eu non necesito facer o curso de monitor ou UEFA B ou UEFA, ou UEFA B, UEFA A, perdón, e despois de que salen do curso, pois a xente di, olle, pois a verdade é que non conocía todo o que tiña que facer e como tiña que facer. Evidentemente hai mellores profesores e peores profesores, nós intentamos ter os mellores profesores sempre, pero bueno, tamén nos equivocamos como a todos, pero sí creo que hai un cambio nas personas que fan os cursos, que empezan un monitor, e incluso despertamos o gusanillo para que moitos de vós, estou seguro que vai a ser así, demandedes que despois o ano que vén que se faga o nivel, bueno, o nivel 1, o antigo nivel 1, que é o UEFA B tamén aquí en Sotomayor, porque, bueno, quedades prendados de certas cousas, de certas asignaturas, que vos aportarán sobre todo no día a día cos rapaces cos que traballades. Buenas tardes y, bueno, como ha dicho Amancio, gracias al alcalde, a los presidentes del club, que estamos aquí por vosotros y estamos encantados. Para nosotros es una obligación y es un placer porque hemos ido a tantos sitios y estar aquí también, ¿vale? Entonces, bueno, la parte técnica del curso es sobre todo lo que buscamos, que también lo ha dicho Amancio, es la proximidad y la cercanía. Y la cercanía significa ayudar en todo lo posible para que el entrenador que acceda al curso se gaste lo menos posible, lo tenga cerquita y aún encima le sea fácil. El curso va a ser intensivo porque así nos lo han pedido. Hay formatos de muchas formas, pero este formato es intensivo. Son de lunes a jueves, 5 horas al día por la tarde, pero en 2 semanas estáis capacitados para tener licencia, con lo cual creo que es lo ideal. El formato normal de este curso dura 2 meses y medio, este va a ser intensivo porque estamos en fechas para que se pueda hacer, y a partir de ahí, las clases, como ha dicho Amancio, profesores de lo mejor, porque no diferenciamos entre monitor y UEFA Pro, que es el máximo. Vienen los mejores profesores que tenemos en esta zona, que muchos ya los conocéis. Las asignaturas táctica, análisis, psicología, metodología, es decir, son las mismas que en los cursos, obviamente con menos horas, porque estos son 65 horas, y se entregará un diploma, pues empieza el 27 de agosto y 2 semanas después se entregará el diploma, que os acredita que si puede estar Amancio y el alcalde, pues perfecto, que os entregarán ellos. Y decía yo antes al alcalde que en este curso no vamos a tratar de enseñaros a ser entrenadores, eso lo desarrollaréis cuando lo seáis, pero sí os vamos a enseñar a qué herramientas hay que tener para tratar con los chavales. No es lo mismo entrenar a chavales de 7 años que 15, que 13, que 9. Todos tienen sus cualidades, todos necesitan, depende de su edad, necesitan unas cosas u otras. Y en esto se trata de ofrecer herramientas. Ya después cada uno pues ya desarrolla su labor de entrenador y básicamente es eso. El curso son 150 euros, consta de 65 horas y repito, sobre todo es la flexibilidad. Y normalmente este diploma se le entrega a casi todo el mundo y al que no se le entrega es porque no tiene interés o no asiste a clase. Es fácil de hacer, con lo cual creo que va a ser un éxito como están siendo en todos los sitios y aquí no va a ser menos. Así que por nuestra parte, pues muchas gracias y la federación estamos para esto.